Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta mañán aquí en Lugo, ca presidenta de Novas Xeracións, Nicole Grueira, e tamén con Elena Candia, a futura alcaldesa de Lugo. Digo futura alcaldesa de Lugo porque precisamente nesta cidade estamos vendo o froito do desgoberno dos pactos de perdedores nunha cidade onde o Partido Popular quedou a tan só un concelleiro da maioría absoluta a un concelleiro de poder gobernar a cidade. Estamos vendo como pois no Concello só están preocupados pois polas súas liortas internas. Un desgoberno que tamén vemos que afecta a Deputación de Lugo, onde intentan normalizar o pacto guarro que xa temos denunciado en diferentes ocasións. Hoxe tamén o que nos trae aquí é a vandalización das nosas sedes. A sede do noso partido, aquí en Lugo, tamén foi vandalizada con consignas, digo, políticas e partidistas, pero máis aló deso, consignas que queren xerar conflictividade social, que queren xerar polarización e que nada teñen que ver ca sociedade galega, unha sociedade tranquila, unha sociedade que está alonxada deses discursos nos que nos queren meter pois os independentistas e o Partido Socialista. Por que non decilo? Porque esta sede xa foi vandalizada hai uns 2 anos. Ninguén condenou ese acto e nós hoxe queremos pedir a todos os partidos políticos que non sexan cómplices desta vandalización, como son pois o Goberno de Lugo, que tampouco dixo nada, e como é o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E, por tanto, vimos de registrar no Parlamento de Galicia unha iniciativa co fin de condenar estes actos. O que pretendemos con esta iniciativa, que se vai a debatir no Parlamento, pero tamén imos trasladar ya a todas as nosas agrupacións locais en toda Galicia para que os 313 concellos podan debatila no seno dos seus plenos municipais e tamén ver como os grupos municipais se posicionan. Nós o que queremos é condenar estes feitos. Nós o que queremos é absterse de este tipo de, non lle podemos chamar accións políticas, porque para nós non son accións políticas, son accións violentas, e ratificarnos na política democrática e de respecto e educación entre todas as forzas políticas, que é o que nos ten que levar en plena democracia. Moi bo día a todos e moitas gracias por cubrir esta convocatoria. Gracias a Nicole, a presidenta de Novas Xeracións, e a Paula Prado, a secretaria xeral do partido, por desplazarse hoxe a Lugo para unir forzas nunha mensaxe que queremos decir, especialmente tamén dentro dun lugar en donde, como sabedes, fai poucos días sufría un ataque con unha colocación de cartéis que tapaban os nosos logos, a nosa imaxe, con frases que evidentemente condenamos e que pedimos a todas as forzas políticas que se unan e que condenen ese tipo de prácticas. Creo que todos os partidos políticos teñen que ser exemplarizantes, todas as entidades que colaboran cos partidos políticos teñen que ser exemplarizantes, e Lugo di alto e claro que condenamos este tipo de prácticas en sedes do partido, en espazos privados de persoas que militen no noso partido, e que temos que entre todos conseguir erradicar esas prácticas que son absolutamente antidemocráticas e inaceptables. E hoxe vamos a presentar unha iniciativa que xa lle cedo a palabra a Paula para que, efectivamente, todas as forzas políticas se posicionen e se sumen a esta condena. Moitas gracias.